Xornadas de sucesos en Ribeira. Unha persoa arroxou onte unha ventá dende un cuarto piso na rúa Alcalde Fernández Bermúdez e os servizos de emergencias reanimaron esta tarde a un home en parada cardiorrespiratoria en plena rúa. Ribeira segue a vivir diferentes sucesos que están a manter a inseguridade nas rúas. Ainda non eran as 3 da tarde de onte cando se deu un aviso de que alguén tirara unha ventá á estrada dende o cuarto piso dun edificio da rúa Alcalde Fernández Bermúdez. Non é a primeira incidencia que se produce nese bloque, xa que hai 2 semanas o portal foi obxecto dun incendio. Patrullas da Policía Nacional e da Garda Civil, ademais do GAEM, acudiron ao lugar dos feitos. O grupo de emerxencias foi o encargado de limpar a calzada e de retirar os cristais rotos e o marco da ventá, polo que o tráfico rodado estivo detido un breve espazo de tempo. A preocupación medra entre os veciños do inmoble e da zona, que veñen denunciando dende hai tempo a conflitiva situación que xeran inquilinos do edificio e persoas que o frecuentan. Esta mañá unha patrulla da policía local estivo no lugar dos feitos, que tamén visitaron a alcaldesa María San Pedro e o tenente da alcaldesa Vicente Mariño. E hoxe, pasado o mediodía, a arredor das 2 menos cuarto, sanitarios reanimaron a un home de 54 anos que sufriu previsiblemente unha parada cardiorrespiratoria na rúa Xoana Torres, preto das Avesadas. O equipo de emerxencias actuou no punto do incidente ata reanimar o afectado, un coñecido veciño da localidade. Unha vez estabilizado, foi trasladado na ambulancia do 061 ao Hospital da Barbanza. Ao lugar dos feitos tamén se desplazaron membros da Policía Local de Ribeira e do GAEM.